A empresa adxudicataria das obras de conexión de Lousame coa vía de altas prestación Santiago-Noia iniciou esta semana na estrada C308, nas proximidades de Porto Bravo, a construción da glorieta que enlazará esta zona coa Fialla, na travesía de Noia. Segundo explicou a propia rexedora, a actuación permitirá a conexión do concello co corredor. Con ela dase resposta a unha bella demanda que permitirá aos veciños de Lousame poder acceder ao corredor en menos tempo e con maior seguridade viaria, evitando así o tráfico de características máis urbanas da travesía de Noia. As obras da conexión co corredor, como podedes ver hoxe, están xa preparando todo para facer a glorieta que vai a ir no inicio do noso concello, e despois aglomerarán todo o que é o trazado. Esperemos que, creo que de tempo se vai ben dentro de prazo, e que antes do verán que podamos xa utilizar esa conexión hacia o corredor que nos leva á capital de Galicia, e que mellorará a conexión, e que temos que ir pensando tamén en unha nova fase dese proxecto que continúe, non? Co que se acaba de agora o que se vai a finalizar, o que está a punto de finalizar. A actuación financiada integramente pola Consellería de Infraestruturas e Vivenda conta cun investimento de preto d'1 millón de euros.